Buen día a todos a todos. Bueno, comparecemos hoxe aquí nesta hora de prensa para dar un pouco o relatorio de como se sucederon as cuestións estes días. Non son momentos fáciles, sinceramente, o Partido Socialista de Ourense, pero con total transparencia pues, queremos facer unha relación dos feitos acontecidos estes días, este día de hoxe. O domingo por a mañá, a media mañá, sobre entre 11:30 e aproximadamente 11:30 12, eu recibí unha chamada de unha militante onde se me manifestaba unha posible situación de acoso. Inmediatamente, pois eu dou conta desta conversa a secretaria de Igualdade, secretaria de Organización e trasladou tamén o Instituto Órgano do Partido. Inmediatamente convocamos unha reunión con esta persoa, con esta denunciante, para o luns a 5:30 da tarde aquí na sede provincial de Ourense. Nesa conversa, nesa situación, ela nos fai un relatorio concreta de todos os feitos que acontecen, ou que ela considera que acontecen. El faino, ademais de verbalmente, faino tamén por escrito e tamén no fai no canal de denuncias do propio partido, o sea, por as televías, verbalmente, por denuncia e polo canal interno do partido. Nos, secretaria de Igualdade, secretaria de Organización, máis eu, e a vicepresidenta primeira tamén, que estaba Carmen da Costa, pois levantamos acta da mesma reunión, firmado por as partes, e se dá traslado dese acta ao órgano do partido, a Secretaría de Organización de Galicia e a Secretaría de Organización de Madrid. Para que pese máis na balanza de algún modo como acoso sexual denunciado por varias víctimas. Digo, na balanza do tempo, no reloj. Sí, os tempos son os tempos. Os tempos que foron aquí en Ourense foron inmediatos e, indudablemente, no momento que eu teño noticias desa denuncia, a traslado de distintos órganos do partido, isto que vai en paralelo ou non un programa que emite unha cadena de televisión, pois non nos ten que condicionar en absoluto o noso tipo de actuación. Ni sabemos o que se vai publicar, ni nada por estilo. Es decir, nos actuamos co que tiñamos nas mãos. Co que tiñamos nas mãos actuamos con unha celeridade, creo que importante, pero ao mesmo tempo con unha garantía procesal impecable neste caso, é dicir, con todo documentado, con todos os órganos oportunos, con todo transmitido aos órganos oportunos e con todo fehacientemente desa denuncia que se presentou. A mesa non era presidente da Diputación e se había abandonado o Partido Socialista, perdón. Entonces, eu creo que o partido está dotado dun instrumento totalmente válido, pero sí temos que ter esa garantía, como mínimo, tanto para o denunciante como para o denunciado. En este caso, eu creo, por lo menos o que se nos transmitiu a nós, que o día seguinte de ter constancia no canal que se presentou esa tarde e noite, a Dirección Galega actuou en consecuencia con José Tomé. Unha pregunta máis? Bueno, solo... Está totalmente, pero sí que creo que tenemos que tolerancia cero e cada un ten que asumir as responsabilidades políticas, por suposto, atendidas a esta situación. Isto que quero dicir, porque Besteiro pediu a acta tanto de deputado na Diputación de Ourense como de concelleiro na Xunta como alcalde, non sei se pode concretar Sí, cando falo das responsabilidades políticas, indudablemente que son, me refiero ás actas tanto de concelleiro como de diputado provincial, sí.